Na madrugada deste pasado sábado 5 de outubro producíase un novo afundimento na Costa da Morte, neste caso o do pesqueiro Os Tonechos, encallado á altura dos areais de Baldaio a 4 millas da costa. Eu xa sabía que acababa de perder un pai, que acababa de perder un irmán, e o que máis me gustaba do mundo, o barco, o oficio de ir ao mar. Cando me vin ali, o primeiro que pensei foi: outra vez a nós. Xa me vin abaixo, pensei en miña nai, meus irmáns, ter que revivir todo outra vez. Eu tiña 10 anos e as miñas irmás Belén e Monse 7 ano e medio. Éramos pequenas, pero eu recordo perfectamente todo. Todo. Eu lembro que o que máis quería no mundo era marchar de Fisterra. Para min era unha liberación. Agora, cando cheguei á residencia tamén pasei 2 meses chorando que case me mandan de volta. E meu pai doume a lancha, e miña nai doume o mar. Eu non che teño, Carmiña, outra cousiña que dar. Ai que o peixiño fresco que eu che traio do mar. O mar non ten amigos. O mariñeiro que pense que o mar ten amigos está equivocado e vai a pajar ca vida, Do mar non se pode fiar un. Digo eu que estuve moitos anos debaixo da agua, que tuven anos de estar máis tempo debaixo da agua que arriba. E dixo eu que o mar a mí non me conocía de nada. O mar a mí non me conocía de nada, conocía eu a él. E gracias por conocelo, pero o mar a mí non me conocía de nada. E o mar a mí non me respetaba nada.